Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Un día máis imos coa información na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, venres, día 19, imos a falarlles de temas da actualidade municipal, principalmente de festas, porque hoxe, mañán e pasado, son as festas do Carmen na parroquia de Cerceda. Falaremos do cartel, do que vai haber xa dende este mediodía e tamén falaremos de outras festas que quedan pendentes por celebrar. Tamén falaremos de que está aberto o plazo durante todo este mes para anotarse as actividades deportivas e culturais e os cursiños de informática. Aínda hai unha praza para o campamento digital que organiza o Aula CEMIT para nenos de 9 a 13 anos e falaremos tamén e recordaremos a visita do delegado do Goberno en Galicia a Cerceda para falar sobre a concesión de enerxía a cambio de proxectos verdes para Cerceda, é dicir, dos proxectos que ten proxectados, vale a redundancia, e que serán unha realidade si se chega a bo fin, pois para esas inversións que poden chegar ata 25 millóns de euros nas zonas onde se pecharon centrais térmicas de carbón. De eso falaremos como das axudas individuais para a atención de carácter psicosocial, biopsicosocial a menores que haberá e se pode solicitar en Cerceda. Tamén falaremos das axudas á natalidade, do campamento de verán, quedan aínda 2 quendas, e do turismo social do Inserso. O turismo do Inserso porque abriu de novo o plazo para novas solicitudes. A ITV de Maquinaria Agrícola se pode pasar a finais deste mes aquí en Cerceda, en concreto na Silva, e a Xunta de Galicia continúa co prazo aberto para solicitar axudas para obter o carné de conducir para xóvenes. En canto ao tempo, as previsións para mañán son de que unha fronte pouco activa vai a atravesar Galicia que pode traer ceus anubrados. Hoxe comenzan as festas do Carmen na parroquia de Cerceda. Hoxe venres 19, mañán sábado 20 e domingo 21. Son 3 días de festas que a Comisión de Festas de Cerceda programou. En canto ao programa en sí, recordamos que hoxe venres, os que nos sigan no informativo do mediodía, pois están a tempo aínda de achegarse a sesión Vermú. Sesión Vermú que será no campo da festa de Cerceda, onde estará o grupo Dilema. Xa pola noite hai verbena con Zona Cero e disco móvil impacto co DJ Sonic. En canto ao sábado a mañán, día 20, hai misa a 1 na honra Virxen do Carmen. Na sesión Vermú estará o grupo Alborada e na verbena estará Alborada e París de Noia, unha das orquestas de referencia no panorama galego. E por último, o domingo pasado mañán, domingo 21, hai misa a 1 na honra Santísimo Sacramento e na sesión Vermú e na verbena do domingo estará Tania Beiras. Tamén haberá tirada de fogos artificiais, eso para rematar as festas do Carmen na parroquia de Cerceda que comenzan hoxe e se prolongan ata o domingo. Todo elo no campo da feira de Cerceda, onde haberá tamén carpa para poder disfrutar sin que o tempo o impida. E tamén lle recordamos que a festa do Cochiño vai a ser o sábado 27 de xullo, festa gastronómica do Cochiño, sábado 27 de xullo, donde se celebra por 25ª edición. Durante todo o día haberá actuación do grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda, Faíscas da Pontraga e a charanga Os Máquinas. Ás 2 da tarde, xantar, onde xa se servirá o cochiño, o churrasco e o pulpo, con racións a 14 euros. A venta anticipada e a reserva de sitios poden facelo ata o martes que ven, día 23, no Viveiro de Empresas de Cerceda, de 9 da mañán a 9 da noite. Haberá enchable gratuitos para os nenos e a partir das 8 actuacións das orquestas satélites e París de Noia. Pois deso falaremos a medida que se acheguen esas datas, pero lembren o máis inmediato é as festas do Carmen na parroquia de Cerceda xa dende hoxe ata o domingo. Cambiando de tema, lembramos que durante todo este mes de xullo está aberto o plazo para anotarse as actividades deportivas e culturais que promove o Concello de Cerceda durante toda a temporada que ven e tamén os cursiños de informática e de uso e manexo do teléfono móvil. En calquera caso, si queren facelo, teñen que facelo no rexistro
do Concello na planta baixa ou se queren por sede electrónica. Tanto para uns cursos de uso e manexo do teléfono móvil como para os cursos de informática, que estos son gratuitos, pero tamén teñen que anotarse que xa son de pago os cursos de actividades culturais e deportivas que promove o Concello. Lembramos que todo elo ten de plazo para anotarse durante todo este mes de xullo. Máis temas, agora falámosles en este caso, dos campamentos digitais. Campamento digital que organiza o Aula CEMIT, a Aula de Informática de Cerceda, para nenos de 9 a 13 anos e donde aínda queda algunha praza vacante. Vai a ser do 29 de xullo ao 9 de agosto, de luns a venres pola mañán de 10 a 1, de xeito gratuito, no Aula CEMIT de Cerceda, que está no Centro Cívico. As inscripcións teñen que facelas, lembren, no Concello de Cerceda, poden facelo directamente ali no Aula CEMIT polas mañáns de 8:30 a 2 no Centro Cívico, ou poden facelo por teléfono ou WhatsApp no 644 52 99 90. É unha actividade gratuita e as plazas son limitadas. Esta semana o Goberno abriu a exposición pública a orde que regula a concesión de enerxía a cambio de proxectos verdes en Cerceda e concellos limítrofes. O Ministerio de Transición Ecolóxica someteu dende principios desta semana ata o próximo 5 de agosto a exposición pública a orden que regulará a concesión dos dereitos de acceso á rede eléctrica a proxectos de renovables e almacenamento nos concellos que integran o convenio de transición xusto polo peche da central térmica de Meirama, que evidentemente está Cerceda, pero tamén está Carra, Laracha, Ordes e Tordolla. En calquera caso, son unha noticia de un avance máis para a creación desas empresas con cargo ao plan de transición xusta do Goberno Nacional, apoiado tamén pola propia Xunta de Galicia. O alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, recibiu o luns pasado o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, co que repasou os principais investimentos que o Estado realizará e que vai realizar no Concello de Cerceda. O alcalde de Cerceda destacou o compromiso do Goberno central con Cerceda e repasou as principais aportacións ao Concello, mencionando neste sentido que vai a facer o PERTE para a planta de hidróxeno verde, que supón unha inversión de 15 millóns e os 3 millóns para axudas e proxectos empresariais que apoiarán iniciativas por valor de 16 millóns e xerarán empleos directos. Pola súa parte, o delegado do Goberno, Pedro Blanco, tamén enumerou ademais obras como a estación ferroviaria, a Vía Verde, etc. Escoitamos un extracto do que foi esa visita. Estamos vivindo un contraste de emocións, non? Por un lado, unha emoción moi negativa, como é o feito de que houve 5 víctimas en España de violencia machista na última fin de semana, e por outro lado, emocións positivas tamén, coa victoria da selección española na Eurocopa de Fútbol, así como tamén coa saída á audiencia pública do concurso de conexión á subestación de Meirama, que é unha nova moi importante para Galicia e especialmente para Cerceda, e que pasa nun contexto pois xa de outras apostas importantes que se veñen facendo por parte do Goberno de España, como o PERTE para o proxecto de hidróxeno verde de Naturgy, Reganosa e Repsol, así como tamén as axudas que xa están neste momento consignadas para 4 proxectos no noso territorio por parte de empresas privadas que poden xerar en torno a uns 60 empregos adicionais. Estamos falando de máis de 3 millóns de euros de axudas para un contexto de proxectos de máis de 16 millóns de euros de inversión. A aposta pola transición ecolóxica enmárcase neso que tanto predicamos dentro do Concello sempre, que é o progreso e o equilibrio, que lóxicamente dá lugar para o beneficio privado, pero tamén dá marxe para os ingresos públicos, para o emprego, e sempre que se faga dentro do ámbito da sostenibilidade, e iso é o que se está facendo neste momento, tanto a nivel europeo como estatal, nós imos estar plenamente a favor porque é un obxectivo irrenunciable para o noso Concello. A transición xusta é o marco do cal depende o noso futuro e nese sentido imos ser sempre moi firmes. Comezaremos en breve outra obra do 25000 tamén con fondos do IDAE, que é a senda pionil de Xermar a Ribasoutas, que saiu a contratación con un importe en torno a 700.000 euros, o cal marca a relevancia
clara desa actuación e temos tamén aprobada por parte da Transición Xusta unha inversión de 1.200.000 euros para placas fotovoltaicas no parque acuático que nos vai permitir autoconsumo e nos vai permitir quecer a auga das instalacións, o cal vai ser unha mellora moi trascendente para o futuro desta instalación. Mellora tamén sería que faga mellor tempo, pero estamos convencidos que se conseguirá. Aí é certo que dentro do ámbito público temos menos marxa de manobra. E despois a obra de 500.000 euros para o paseo fluvial de rehabilitación, mellora e incremento do propio itinerario dese paseo fluvial do río Cabancos, que é moi importante resaltar que, ademais de estar a carón do parque acuático, está a carón do Xardín Botánico e da Vía Verde, que é outra gran, digamos que outro gran recurso turístico da nosa zona que nos permite contactar directamente sin tránsito motorizado, sexa a nivel ciclista ou a nivel peonil, con Santiago de Compostela. Por lo tanto, nós moi agradecidos sempre a aposta que fai o Goberno co Concello de Cerceda. Lóxicamente, seguiremos demandando actuacións e seguiremos colaborando en todo aquilo que sexa necesario para fortalecer eses ámbitos que eu antes comentaba, os ámbitos do progreso, do equilibrio, do desenvolvemento de políticas públicas e do desenvolvemento, ao final, do territorio no marco da transición ecolóxica que para nós, como antes dixen, é unha parte fundamental de cara ao horizonte. A nosa visita a Cerceda hoxe era fundamentalmente por esas boas novas que acaba de enumerar o alcalde en canto ás inversións reales que está facendo o Estado, o esforzo que está facendo o Estado para, de algún xeito, dicir, este Concello como un Concello de transición xusta, pois está a recibir do Goberno de España. Todos eses investimentos que o alcalde acaba de enumerar un por un e que suman 25 millóns de euros os que se levan a dicir investido fundamentalmente en este Concello. 25 millóns que van directamente a tres eixes fundamentais, ainda que probablemente dicir algún se me quede no bolsillo, pero falamos desa planta de hidróxeno verde que se está a diseñar e a levar a cabo. En segundo lugar, a mellora da estación do tren, que tamén se está a levar a cabo conxuntamente con outros concellos que tamén forman parte desta de transición. E, en terceiro lugar, esa Vía Verde esta Compostela que estamos a investir nela, porque efectivamente tamén é un foco fundamental para poñerlo en valor. Por lo tanto, moitas gracias, Juan, vamos a seguir traballando conxuntamente, vamos a seguir cumplindo hitos e vamos a conseguir que Cerceda siga sendo un punteiro, é dicir, na produción industrial de Galicia, como pretendemos que o sexa. Cambiamos totalmente de tema, decir que o Concello de Cerceda dá unhas axudas individuais de carácter de atención, de carácter biopsicosocial a menores nesta anualidade. Ata o 31 de outubro se poden solicitar as axudas individuais de pago único de 300 euros para a atención de menores con trastorno no desenvolvemento ou que se atopen en situación de risco de padecelos derivados de discapacidade ou dependencia ou patoloxías médicas, trastorno grave de conduta, trastorno grave de comunicación, que produce alteracións das estruturas ou funcións corporais, restriccións na participación social ou calquera outro factor contextual que produzca algún atraso ou desviación significativo no desenvolvemento das súas capacidades. Se queren solicitar esta axuda, poden facelo a través de sede electrónica ou nos servicios sociais, onde tamén poden consultar calquera dúbida no 981 68 60 68. máis axudas. O Concello de Cerceda convoca tamén axudas para o fomento da natalidade e asentamento poboacional no Concello de Cerceda. Calquera neno ou nena nacido neste ano 2024, non só por nacemento, sino por acollemento ou por adopción, ten dereito a 300 euros de pago único que o Concello de Cerceda otorga con esta axuda. O plazo está aberto ata o 30 de novembro e poden solicitalo tamén a través da sede electrónica ou presencialmente no rexistro na planta baixa do Concello. As bases destas axudas atoparanas na web municipal www.cerceda.org. Un día máis lembramos que o Concello de Cerceda organiza un campamento de verán para rapaces e rapazas ao longo da época estival para a conciliación das familias e tamén alternativa de ocio para os rapaces. Dirixido a nenos escolarizados ata 14 anos, teñen lugar de luns a venres, de 9 a 2, ou hai un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. Ambas as dúas teñen incluída a merenda
pero tamén o horario ampliado ten incluído o almorzo. O campamento desenrólase na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico, aínda que fan saídas, entre elas, por exemplo, o Parque Acuático. Realízanse actividades como manualidades, o aire libre, deportes, actividades, cociña, etc. Quedan pendentes aínda por celebrar 2 quendas. A quenda que queda é do 23 de xullo ao 6 de agosto e a última quenda do 7 de agosto ao 21 de agosto. Si queren solicitalas, o precio por quenda é de 50 euros e de 70 para o horario ampliado e o segundo irmán 30 euros na mesma quenda. Para solicitalo no rexistro do Concello, na planta baixa da Casa Consistorial ou na sede electrónica. Por outra parte, recordamos que o Inserso volveu a abrir o programa de turismo do Inserso para esta temporada, para a temporada que ven, mellor dito, 2024-2025. Abriu o novo plazo de solicitudes. O Inserso teno aberto de novo para aquelas persoas que por primeira vez se incorporen ao Inserso, o turismo do Inserso. Ata o 22 de xullo, ata a semana que ven, hai de plazo. Os solicitantes deben residir en España e reunir os requisitos de ser pensionistas de xubilación do sistema público por calquera das condicións. E se queren solicitalo ou que axuden a facelo, poden dirixirse ao Departamento de Servicios Sociais, persoalmente na terceira planta do Concello ou por teléfono, no 981 68 60 68. Tamén lles falamos da ITV de maquinaria agrícola, porque do 26 ao 31 deste mes de xullo, é dicir, a partir da semana que ven, se pode pasar a ITV de maquinaria agrícola no campo da Feira da Silva. Si queren, poden pedir cita previa no 902 30 90 00, que ten coste a chamada, ou se queren por internet de xeito gratuito, www.icitv.com, no apartado de cita previa. A ITV de maquinaria agrícola estará na Silva, no campo da feira, do 26 ao 31 de xullo pola mañán e pola tarde. Tamén lle recordamos que a Xunta de Galicia continúa co plazo aberto para solicitar axudas para obter o carné de conducir. A Xunta presentou esta nova convocatoria xa fai meses para axudar a facilitar a obtención dos permisos de condución das clases B, C e D en Galicia aos xóvenes. Se trata dunha subvención coas que se pretende mellorar a autonomía, mobilidade e empleabilidade dos xóvenes galegos. Se trata dunha línea que está destinada exclusivamente aos xóvenes de Galicia, polo que estes son principalmente os requisitos de ter entre 18 e 30 anos e poden obter os permisos de clase B, C e D. Hai que levar polo menos un ano empadroado en Galicia e non estar traballando nin por conta propia nin allea. Teñen que haber aprobado os permisos de condución para os que se solicita esta axuda con data anterior no momento da solicitude. Decir que a cantidade, en este caso, que se pode acadar en canto ao reparto das transferencias por carné, se asigna unha axuda de 400 euros para a obtención do permiso de condución de clase B, 650 euros para o permiso de clase C e 1.300 euros para o permiso de clase D. Para acceder a estas axudas do carné é necesario solicitalas a través da sede electrónica da Xunta, sede.xunta.gal. Ali atoparán unha liña de axudas subvencionables para os permisos de conducir. Falamos do tempo para mañán sábado. Quedaremos durante a xornada baixo os efectos dunha fronte fría pouco activa que vai a deixar ceus anubrados e a posibilidade de algunha chuvia feble, pero non moi importante. En canto ás temperaturas, pois sufrirán un notable descenso ás máximas, as mínimas manteránse e os ventos irán cambiando de sur a norte a medida que avance o día. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.